Ola a todos e benvidos a un novo vídeo do noso tema. Neste caso en concreto, imos a tratar o apartado que se titula As capas do planeta Terra. En concreto, aquela capa que responde de maneira máis directa ao medio físico. Non podemos esquecer que o noso planeta Terra está principalmente configurado por tres capas. A hidrosfera, o conxunto de toda a auga que temos no planeta, a atmosfera, o conxunto de todos os gases, a capa gasosa que rodea o planeta Terra, e finalmente a xeosfera, que é a capa sólida e rochosa que envolve e definitivamente forma e construe e configura o noso planeta. Xuntando estas tres capas podemos chegar a falar dunha cuarta, que é a coñecida biosfera, que é a capa donde habitan todos os posibles seres vivos, tanto a fauna como a flora. Distas tres capas, e a última, a biosfera, xa falamos en varias ocasións en vídeos anteriores. Non entanto, a que hoxe máis nos interesa, sen ninguna dúbida, vai ser a penúltima que mencionei, que é a coñecida como a xeosfera, a parte máis rochosa da Terra, que, en definitiva, tamén vai estar subdividida en tres capas diferentes: a codia, o manto e, por último, o núcleo. Comezando pola primeira, e polo tanto a capa máis superficial, temos a codia, que ten unha profundidade de entre 5 e 70 km dependendo da superficie a que nos esteamos a referir. É dicir, 5 km a máis delgadiña se é a codia mariña e hasta 70 km estamos falando da codia terrestre. A parte onde están as montañas, en definitiva, todo o relevo da superficie terrestre. De seguido, temos a segunda capa da xeosfera, que é a que imos a coñecer como manto. O manto é outra capa, unha estrutura que a súa vez está subdividida en dúas capas máis, coñecidas como o manto superior e o manto inferior. A primeira delas, e polo tanto a que está máis próxima á superficie terrestre, está formada principalmente por material sólido, pero a medida que vamos profundizando nela, a temperatura vai aumentando e ese material vai adquirindo cada vez máis unha propiedade máis plástica hasta que se acaba fundindo polo calor e a temperatura que nos encontramos nesas zonas tan subterráneas do planeta Terra. A outra da capa do manto, que é a que coñecemos como manto inferior, neste caso imos encontrarnos xa un material, a diferencia da anterior, onde xa é líquido, completamente sólido. A causa xa non só da temperatura, sino das presións, das altas presións que nos imos encontrar no interior do planeta Terra. O interior do planeta Terra, ao fin e ao cabo, non ten nada máis que quilos e quilos e quilos e quilos de terra e de rocha e de outros minerais que se van acumulando capa tras capa tras capa. Esa presión provoca que, se ven hai moitísima temperatura, os materiales non se poidan fundir. Con todo, o que sí é certo é que eses materiales, esas rochas, tendrán unhas características máis ben plásticas, blandas, e que se deformarán simplemente a través dos movimentos interiores da Terra. E finalmente temos a última capa do planeta Terra, por chamarlle de alguma forma, porque será coñecida como o núcleo. É dicir, o centro e o último punto do planeta Terra ao que ficticiamente podríamos chegar, porque evidentemente ningún ser humano pode aguantar esas características de temperatura e presión tan vastas e enormes que tendríamos a esa profundidade, nada máis que aproximadamente uns 6.000 km hacia baixo. Da mesma maneira que o manto, o núcleo tamén vai estar ao mesmo tempo formado por dúas capas diferentes, o coñecido como o núcleo externo e o coñecido como o núcleo interno. O material do núcleo externo preséntase principalmente en estado líquido, de novo a causa das grandes temperaturas que nos encontramos a eses niveis tan subterráneos do planeta Terra. Non entanto, o que sí é certo é que a segunda capa do núcleo, o núcleo interno, de novo vai a ter un estado principalmente sólido, pese a que teña, evidentemente, unha gran temperatura e existe un gran calor no seu interior, pero as presións que exercen o planeta Terra, así como a súa configuración principalmente formada por ferro, provocan que estean sólidas. Ao mesmo tempo, a configuración principalmente deste metal, o ferro, é o que provoca que a Terra no seu interior funcione como un imán, e por iso poidamos perfectamente orientarnos a través das brújulas, que sempre van a apuntar cara ao norte magnético. Agora ben, de todas estas capas da Terra que acabamos de mencionar,
as que nos van a interesar como xeógrafos, xa que son aquelas que os seus movementos internos son os que máis van a ter consecuencias sobre a superficie terrestre e, polo tanto, sobre nós, os seres vivos, e as capas da codia e principalmente a parte máis superficial do manto, aquel manto que aínda estaba sólido. Xuntando estas dúas capas, esa codia, esa parte máis superficial do manto, é o que os xeógrafos coñecerán como a litosfera, que tendrá unha profundidade de entre ata 70 e 200 km en profundidade. 70 no caso da superficie mariña e 200 no caso da superficie terrestre. A litosfera caracterízase por estar fragmentada en grandes bloques, uns bloques que imos a coñecer co nome de placas tectónicas, que son as placas que están, dende que existe o planeta Terra, en continuo movimento. Ese desplazamento débese a que a parte do manto que pertence á litosfera está deslizándose, esvarando sobre a parte do manto que xa non pertence á litosfera, pero que empeza a estar en estado plástico e incluso líquido. Entonces, o sólido esvara sobre a parte líquida e o que provoca que as placas tectónicas sempre estean en movimento. E ao estar en movimento, esas placas en algúns momentos poden separarse entre sí e en outros momentos poden chegar incluso a chocar e colisionar entre elas. Isto, cando se separen ou choquen, liberará grandes forzas interiores da naturaleza que tendrán como consecuencia a activación de terremotos ou de erupcións volcánicas. Eses terremotos, esas erupcións volcánicas acabarán modificando a superficie terrestre e o que nós coñeceremos en xeografía como o relevo. Un relevo que pode ter formas moi dispares e moi diferentes entre sí e que ao mesmo tempo ten sempre un estado cambiante. Evidentemente cambian cada miles e millóns de anos, pero temos que ter en conta que as montañas que temos a día de hoxe nunca existiron durante toda a súa vida aí, senón que se foron formando de maneira progresiva e paulatina. De igual maneira, esas placas tectónicas queren nos dicir que os continentes están en continuo movimento. Por iso podemos dicir que fai millóns de anos tivemos todos os continentes agrupados en un único e macrocontinente, coñecido como a Panxea, e a partir de aí comezáronse a separar. Tamén a xeoloxía dinos que dentro dos millóns de anos, de novo, eses mesmos continentes acabarán xuntándose entre sí e formando de novo un supercontinente. Agora ben, ese relevo do que falamos non sempre ten que ser o que nós coñecemos e podemos ver cos nosos ollos diariamente, como poden ser montañas, vales, chairas, etc., senón que en moitos casos poden estar perfectamente sumerxidos baixo o océano. Entonces, aquí prodúcese, temos que entender algo importante, é que dependendo coa intensidade coa que se expiden, coa que se expulsan esas forzas interiores do planeta Terra a través dos terremotos, erupcións volcánicas, en definitiva, a través do choque desas placas tectónicas, se a forza expedida é pouca, o releve nunca chegará a superar o nivel do mar, mentres que se a forza expedida é moi intensa, evidentemente sí que emergerá, superará o nivel do mar e temos a parte coñecida como a superficie terrestre, que está formada por continentes e illas e actualmente podemos dicir que forma o 28% de todo o planeta Terra, mentres que o porcentaje restante é auga, principalmente salgada. Entonces, ata aquí o vídeo de hoxe e vémonos no próximo. Chao, chao!